Que tal, saudos? Nos vindeiros minutos imos repasar o que deu de si esta 39ª edición de Fitur, a feira de turismo máis importante de España. Un ano máis, Galicia ofreceu a súa mellor imaxe neste evento, posicionándose como un destino consolidado e de calidade. Ademais, o Xacobeo 2021 ocupou boa parte do protagonismo. Na 39ª edición de Fitur, Galicia presentouse como un destino completo e de máxima calidade. O evento foi inaugurado polos Reis de España. Ademais, na primeira xornada da feira tamén pasou polo recinto de IFEMA a presidenta do Congreso dos Deputados. Ana Pastor aproveitou tamén para visitar o stand de Galicia e coñecer as múltiples opcións que ofrece a nosa comunidade. O prato forte da proposta galega ten nome propio, o Xacobeo 2021. Para a Xunta está chamado a ser o gran elemento de dinamización cultural, social e económica. Estamos traballando en facer un Xacobeo participativo, en facer un Xacobeo sustentable, en facer un Xacobeo que en certa medida encha de orgullo a todos os galegos, pero que tamén teña unha repercusión económica directa na nosa vida. Galicia preséntase ademais como un destino que se renova e se especializa, sempre marcado por unha premisa, a calidade da nosa oferta. Non só traballamos pensando na cantidade de visitantes, senón sobre todo na calidade. E os últimos datos están nos a dar razón. Medramos moito en número de visitantes nos últimos anos, nos últimos 10 anos é pois unha historia de incremento anual, pero o que menos importa é a calidade. O turismo en Galicia innova na procura de novos perfis de público que se acheguen á nosa comunidade atraídos por novidosas experiencias. Ademais da Ruta Fenicia, pois tamén acaba de presentar o conselleiro o produto de paseando polas vidas dos cascos históricos e, por suposto, pois tamén o turismo de mergullo, que estamos con a GUAU, que é un proxecto europeo xunto con países de Inglaterra, así como de Portugal, onde podemos pois avistar cetáceos, turismo subacuático. Segundo explicou a directora de Turismo, a natureza, o patrimonio e a nosa cultura son os piares básicos da oferta turística de Galicia. Todo isto sempre pensando nas inquedanzas daqueles que nos visitan. A aposta en valor da enogastronomía centrou o paso da Deputación de Pontevedra por esta feira de Fitur. A campaña Fame de Experiencia serviu tamén de recoñecemento a todas aquelas persoas que se encargan de darlle valor aos produtos da nosa terra. Fame de Experiencias conquista Madrid por saber e por sabor. A campaña turística da Deputación de Pontevedra centrouse este ano na calidade e variedade da enogastronomía da provincia, dende a costa ata o interior, un destino para a presidenta provincial multiexperiencial. Hai que apostar polo enogastronomía, pero ligada ás emocións. Non é vir a comer, non é outra cousa, é vir a saborear, é vir a degustar, é vir a compartir, é vir a entender outra forma de facer cociña e o que significa sentarse a unha mesa, non? Con unha tamén atención exquisita en todos os nosos establecementos. A campaña serviu tamén de recoñecemento para todas as persoas que integran a cadea de valor da enogastronomía. Esas persoas da nosa provincia que se levantan todos os días ás 4, ás 5, ás 6 da mañán para que ese produto se convirta logo na mesa en experiencias únicas, con sabores únicos, a través da cociña tradicional, pero tamén da cociña de vanguardia, claro. E que neste mundo da cociña de vanguarda, a provincia de Pontevedra ten moito que dicir. Temos 5 estrellas Michelin e 8 Sol e Resol, nunha provincia de 900.000 persoas, é increíble, non? Na nosa provincia nace o Grupo 9 tamén, que revolucionou a cociña galega e que nos situou como unha grande referencia. E todo eso, ademais, nun interior e nunha costa que ten unha paisaxe extraordinaria, unha cultura propia, identitaria, contradiccións, que se pasan de xeración a xeración. Esa tradición atopámola, por exemplo, nas persoas que producen os nosos viños, que pescan no noso mar ou que crían na nosa terra. Produtos, en definitiva, de calidade amparados por selos como a Denominación de Orixe Rías Baixas, as 4 Denominacións de Orixe Protexida, as 10 Indicacións Xeográficas Protexidas ou a Ruta do Viño Rías Baixas.
A provincia de Pontevedra posicionase como destino turístico de calidade, coincidindo coa Feira de Fitur tivo lugar a Gala da Noite Que 2019. O evento, que se celebrou no madrileño Palacio de Cibeles, serviu para distinguir e premiar as empresas e institucións que promoven un turismo de calidade en España. O acto estivo encabezado pola ministra de Industria e Turismo, Reyes Maroto. Tamén estivo presente a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. A institución provincial renovou os distintivos para as oficinas do Palacete das Mendozas en Pontevedra, do Mosteiro da Armenteira en Meis e do aeroporto de Peinador, e recibiu ademais outros 2 novos para as oficinas de Caldas e de Cangas. Dende a Deputación salientan que Pontevedra é a provincia que máis que de calidade ten de toda Galicia. Segundo explican, supera o 40% de toda a comunidade cunha valoración de 9,44 sobre 10 puntos. Ademais, a provincia dispón de 150 establecementos con ese recoñecemento de calidade. Segundo apuntan dende o ente provincial, isto fai que ano a ano aumente o número de visitantes de forma exponencial, chegando incluso a converterse na provincia de toda España que recibiu máis visitantes. Na Noite Que 2019 tamén participaron membros do goberno local de Sanxenxo, co seu alcalde Telmo Martín á cabeza. A localidade, referente turística do norte de España, pode presumir de ostentar 10 das 19 bandeiras que de calidade que no 2018 obtivo Galicia. As praias sanxenxinas con este distintivo son a Lapa, Areas, Areas Gordas, Baltar, Canelas, Caneliñas, Montalvo, Silgar, Major e Pragueira. En canto aos portos, Sanxenxo obtivo 2 distintivos que o Nauta e o Real Club Náutico. Galicia é a 4ª comunidade con máis areais e portos con esta distinción, só superada por Andalucía, a Comunidade Valenciana e a rexión de Murcia. O mar centrou o paso da Mancomunidade do Salnés por esta edición de Fitur. A oferta náutica ou as propostas culturais ou deportivas son algúns dos atractivos cos que o ente comarcal quere atraer novos visitantes. Con todo, un dos retos do organismo segue a ser a internacionalización do turismo comarcal. O Salnés ábrese ao mar e o mundo enteiro. A Mancomunidade presentou en Fitur unha oferta turística ampla na que o mar é o auténtico protagonista. Neste ano centrámoslo no mar, centrámonos nas illas, no mar, no turismo náutico, no turismo deportivo, non solamente de playa e sombrilla, sino que hai moito máis, e que é un turismo de calidad e que temos un montón de portos deportivos e de outras características que nos fai atractivo para que veña moita xente e sin olvidarnos de que temos aí pendente o 2021 o Xacobeo, que ten que vir tamén por mar e pola comarca. Con esta estrategia o ente comarcal busca conquistar o sector turístico, unha conquista que tamén se consegue pola gastronomía, a paisaxe e a diversidade de ofertas de lecer e servizos pro visitante. Hai que ter en conta que na nosa comarca, sendo pequeniña, temos a nivel solo de infraestructuras 300 hotéis, esa é unha riqueza tremenda, non, a nivel de oferta turística. E despois, a nivel de recursos, somos unha comarca moi privilexiada. A realidade é que dispoñemos de recursos en unha gran tipoloxía, non, de oferta. No Salnés pódese facer absolutamente de todo, ademais dunha boa gastronomía, temos un medio natural riquísimo, temos uns sectores productivos que resultan moi interesantes tamén para a promoción turística. Dende a Mancomunidade entenden que o segredo do éxito do Salnés pasa pola diversificación da oferta. Agora, un dos grandes retos de futuro é a súa implantación nos mercados internacionais, un proxecto no que a Mancomunidade leva anos traballando. O noso que temos é que situar no mapa os nosos recursos, pero que non cabe duda que teñen moito interés en coñecernos. Pouco a pouco nos estamos introducindo a través destas relacións que, como ben dices, pois xa temos en Rusia, en China, en Italia, en Francia, en Portugal, e pouco a pouco isto que hai é que ir consolidando. Ben é certo que nós temos unha baza moi importante, que o 80% da xente que nos visita repite, e polo tanto, pois iso é o mellor, non? O boca a boca, sin duda, é a mellor propaganda que temos, non? A desestacionalización é outro dos retos do Salnés, outro obxectivo que centra boa parte dos esforzos do organismo comarcal. Bueno, coincidindo co seu paso por Fitur, a Mancomunidade do Salnés aproveitou para dar a coñecer a súa oferta turística perante profesionais do sector procedentes da China. O evento tivo lugar nunha coñecida axencia de viaxes en pleno centro da capital. O Salnés segue conquistando o mercado turístico da China. Aproveitando a súa presenza en Madrid co gallo da feira de Fitur, a Mancomunidade presentou ante turoperadores chineses o potencial da comarca. O acto tivo lugar nas instalacións da Axencia de Viaxes Pangea, en pleno centro da capital. Agora mesmo facemos unha presentación en Madrid con os principales actores
do que podría ser o mercado chino en España. Esta é unha presentación importantísima porque, ademais de ter os principales medios de comunicación chinos aquí con nós, temos o presidente de toda a comunidade china en España e a maiores temos a principal turoperadora china, o que sería un equivalente ao Booking español, pero en China con 600 millóns de clientes, non? O ente comarcal leva xa 3 anos de intenso traballo para dar a coñecer no mercado do xigante asiático todo o que o Salnés pode ofrecer. Nesta presentación, a Mancomunidade quixo amosar os futuroperadores e responsables de axencias de viaxes unha perspectiva ampla da comarca, dende o seu potencial natural e patrimonial ata propostas de ocio alternativas. Vai ser unha presentación bastante xeral. Por unha parte, o que é o vídeo internacional que temos, que facemos un recorrido polo que son as principales características do Salnés, sobre todo en imaxes. Despois temos a ruta do Pai Sarmiento. En terceiro lugar vamos a presentar un vídeo que elaboramos, que é o último que temos elaborado, sobre turismo activo, non? Na nosa comarca local tocamos un abanico moi amplio. A aposta pola China é tal que dende o organismo comarcal entenden que un acto como este ante dúcias de profesionais chineses do sector é motivo máis que suficiente como para vir a Madrid. Dito de outro xeito, o esforzo pagou a pena. A final en Fitur pois vamos a ter unha serie de contactos, de exposicións, de presencia, pero ao final estas reunións con turoperadores, con prensa e con certos xente moi importante dentro do panorama turístico internacional, pois merece a pena, non? Solo estar aquí, se aínda que non vayamos a Fitur, xa merece desplazarse a Madrid, non? A Illa de Arousa aposta polas novas tecnoloxías para fomentar o turismo. Aproveitando o seu paso por Fitur, o municipio insular presentou uns lentes de realidade aumentada. Con eles, o visitante poderá descubrir como era a illa hai anos e tamén coñecer como se traballaba a conserva noutrora. Viaxar ao pasado nunca foi tan doado. A Illa de Arousa lanza un novo xeito de facer turismo na que o visitante pode retroceder no tempo. Isto é posible grazas a uns lentes de realidade aumentada que nos permitirán mergullarnos na historia mariñeira da vila. O que vamos facer é presentar unhas gafas de realidade aumentada donde a través de hologramas se vai a mostrar ou se vai a ensinar no Centro de Interpretación da Conserva, que é donde como digamos, o centro, digamos en sí, donde se van a ubicar as gafas e a través delas vais a mostrar o que antiguamente era o traballo dos homes e mulleres que traballaban na fábrica. Os peculiares lentes de realidade aumentada poderánse desfrutar no Centro de Interpretación da Conserva, un dos puntos máis emblemáticos da tradición mariñeira insular. A illa é un municipio moi pequeniño, pero que o 90% da súa poboación dedícase ao mar. Entonces, que mellor que mostrar o que antiguamente era o centro da Illa de Arousa, que eran as conserveiras. Con esta iniciativa, a localidade busca incentivar o turismo industrial, unha modalidade que nos últimos anos foi gañando cada vez máis adeptos. Tratamos de mostrar un turismo industrial do mar, por eso chamamos unha ollada cara ao mar. Porque o mar foi e será sempre o protagonista da Arousa, pero coa implantación das novas tecnoloxías o que se pretende agora é diversificar os seus aproveitamentos turísticos. Vamos a continuar fomentando un turismo de calidade, pero en base ao que é o mar, o centro de interpretación, é dicir, a cultura e o patrimonio cultural. A illa sí que é sol e praia, é natureza, é paisaxe, pero tamén temos outras cousas como é o noso patrimonio cultural. Tamén aquí en Fitur, Sanxenxo quixo promocionar a súa potencialidade turística. O municipio traballa na desestacionalización do sector para que a vila poida acoller visitantes os 365 días do ano. Sanxenxo é referencia pro turismo en toda España. O seu paso por Fitur ven marcado pola satisfacción de terse convertido nun imprescindible pro sector no norte peninsular. Como sempre, con moita ilusión, non? Sobre todo, dicindo ao alcalde do Ayuntamiento do norte de España
líder en turismo nos 4 meses de verán. Esperemos que en poucos anos poida ser tamén líder nos outros 8 meses que ten o ano. Porque a desestacionalización do turismo segue a ser o principal obxectivo do Concello de Sanxenxo. Nese reto levan tempo traballando no municipio, tentando encher de vida a vila máis alá do verán. Os hoteleiros están facendo as cousas ben, vamos por unha línea boa. Xa temos meses que son moi importantes para nós, como son o mes de outubro e tamén o mes de maio, pero hai que estirar máis a temporada e estamos traballando nesa línea, pero estamos convencidos que entre o sector privado, que o están facendo moi ben, e o sector público, que neste momento representa o Ayuntamiento, apoiado tamén pola Xunta de Galicia, as cousas van a ir salir ben. En Fitur, a vila sanxenxina puxo sobre a mesa todo o que pode ofrecer. Cultura, tradición, playas, por suposto, que temos moitas e de moi boa calidad, pois enología, incluso turismo de relax pola noite, turismo de compras e, bueno, pois ese é un pouquiño o que traemos este ano, ademais de moitas outras cousas. Bueno, pois estamos presentando as tarjetas NFC, que son tarjetas onde, bueno, tecnología digital, tecnología móvil, pasamos ao lado de un móvil, de un terminal de móvil, e con esa tarjeta lle damos ao noso visitante un montón de información que ademais podemos ir cambiando moi a menudo desde a Oficina de Turismo de Sanxenxo. A localidade quere seguir sendo referencia no mercado español, pero tamén a nivel internacional. Temos que seguir traballando en España e tamén, por suposto, aquí dentro da propia Feira de Madrid con destinos de outros lugares, non? Porque cada vez son máis os que elixen Sanxenxo para pasar as súas vacacións, veñan do resto de España ou do mundo. O Concello de Cambados, entre tanto, desprazouse ata Fitur para presentar unha vila que se debuxa na inmensidade. O mar, o patrimonio, a gastronomía e, por suposto, o viño centraron o paso da localidade por esta feira de turismo. Co viño albariño como principal reclamo turístico, o Concello de Cambados acudiu a Fitur para presentar un vídeo promocional no que amosan os principais reclamos do municipio. Leva o título Cambados debuxado na inmensidade. En el pódense ver as súas paisaxes, monumentos, gastronomía, arte ou cultura. O que presentamos é un vídeo que se titula Cambados debuxado na inmensidade, e a nosa intención é mostrar ese patrimonio enoturístico que posee Cambados e todos os seus recursos e a súa belleza, non só no verano, sino no inverno, porque este vídeo foi grabado íntegramente no pasado mes de decembro, e o que queremos é o obxectivo noso é desestacionalizar o turismo e fomentar un gran evento, desarrollar un gran evento no inverno que permita desarrollar a economía local e axudar aos comercios, a hostelería, pois a aguantar mellor os meses de inverno. Froito do traballo dos sectores turístico e enolóxico, Cambados foi declarado o mellor municipio enoturístico de España a finais de 2018. A vila converteuse así na opción perfecta para aqueles que queiran degustar un bo viño albariño con denominación de orixe Rías Baixas. O viño para Cambados é todo, non? Cambados o ano pasado foi declarado o mellor municipio enoturístico de España 2018. A festa do albariño, despois de casi 7 décadas organizando esa celebración, tamén acaba de ser declarada Festa de Interese Turístico Internacional, e en Cambados é un sector fundamental na economía local, pero tamén na nosa identidade, non? Como pobo, un pobo mariñeiro, pero que o viño está impregnando absolutamente todos os sectores da sociedade cambadesa, e aí nos queremos pois poñer en valor todos esos recursos que temos. 7 son xa as décadas nas que se veñen celebrando a Festa do albariño en Cambados. Tras o éxito colleitado na primeira edición, a vila quere seguir apostando pola Festa do albariño de inverno, que se celebrará no vindeiro decembro durante a Ponte da Constitución. Este ano pasado, no mes de decembro, celebramos a primeira edición da Festa do albariño de inverno, e este 2019 vamos a celebrar a segunda edición, e será, pois vai a coincidir coa Ponte da Constitución, e aí é onde queremos, pois, bueno, mostrar que Cambados é un lugar ideal para visitar non só en verano, sino tamén nos meses de inverno, que é cando menos afluencia de turistas temos en Cambados. Deste xeito, a localidade consegue desestacionalizar a chegada de visitantes nos meses máis fríos do ano. ...365 días navegando. Ese é o lema co que a Mancomunidade Arousa Norte presentou aquí en Fitur a súa potencialidade náutica. O ente comarcal aproveitou ademais para presumir de gastronomía e tamén de paisaxe. A potencia náutica dos concellos que integran a Mancomunidade de Arousa Norte desembarcou en Fitur para amosarlles aos ali presentes toda a súa riqueza turística, gastronómica e paisaxística.
Co lema 365 días navegando, as vilas do Barbanza presentaron en Madrid a súa aposta polo turismo náutico na Ría de Arousa. Estar in Fitur o que pretendemos é vender Arousa Norte e Barbanza como unha cidade de 4 concellos onde somos preto de 70.000 habitantes e vender o noso produto turístico en torno ao mar, o turismo mariñeiro. En torno ao mar, pois temos o turismo náutico, temos as nosas praias, kilómetros de playas de calidade de costa, de aguas de calidade. A través do mar, os turistas poderán desfrutar dos lugares máis fermosos do Barbanza, como son o Monte da Curota, as dunas de Corrubedo ou as praias virxes dos 4 concellos. O 100% prácticamente das persoas que visitan as nosas oficinas de turismo solicitan un viaxe en barco. E a xente que vende o interior, sobre todo, pois lle encanta esa opción. E é algo que, como costa, pois outros territorios non teñen e que nos temos que potenciar ao máximo. E como punto forte para o turismo náutico, dende Arousa Norte están a traballar na ruta Traslatio de cara ao ano Xacobeo 2021. Non existiría o fenómeno Xacobeo se non houbera a Traslatio, esa pasaxe do Apóstolo pola Ría de Arousa para subir augas arriba hasta Compostela desde Padrón. Entón queremos tamén reforzar un pouco ese polo. Hai unha ruta aberta que pensamos que a xente aproveite tamén para facer camiño de Santiago polas terras de Arousa Norte hasta Padrón e dai continuar cara a Compostela. Arousa Norte tampouco se quiso esquecer do deporte. Estamos fomentando que actividades deportivas ao longo de todos os meses do ano, como pode ser competicións ciclistas, competicións de triatlón, de duatlón. Unhas actividades nas que os portos deportivos de Ribeira, Boiro, Pobra do Caramiñal e Rianxo serán os principais protagonistas. En outra comarca na da Ría da Estrela, os concellos que integran apostaron polo patrimonio industrial. Muros, Noia, Lousame, Porto do Son e Outes presentaron aquí en Fitur unha completa programación na que o patrimonio é o protagonista. A iniciativa turística busca potenciar o valor patrimonial dos restos industriais dos que goza a Ría de Muros, Noia, coñecida como Ría da Estrela. A intención dos 5 concellos que integran o proxecto é poñer en valor o patrimonio herdado da actividade industrial do pasado. No caso de Noia, salienta a central hidroeléctrica do Tambre. Un edificio do século XX, un edificio construído con unha estrutura arquitectónica que simboliza ese patrimonio industrial que sirveu de base para a instalación dunha central hidroeléctrica que ten unha estrutura arquitectónica de un importante atractivo. Dende Muros propóñennos visitas guiadas a varios puntos de interese. Temos persoal en turismo que fai visitas guiadas tanto o Muiño de Mareos, o Pozo do Cachón, como o Museo do Mar, que é a antigua fábrica de conserveiras de Sel. No primeiro caso, o Muiño de Mareas é un dos muiños máis grandes de Europa. Como digo, é visitable todo o ano con unha guía turística que nos fai unha visita. Ten dúas partes diferenciadas, un centro de interpretación de muiños e unha sala de exposicións itinerantes que alberga exposicións. En Outes, entre tanto, poderemos desfrutar da ruta dos carpinteiros cos pés mollados. É unha ruta que recolle todas as antigas carpinterías de Ribeira que había no concello dende fundamentalmente finales do século XIX ata mediados do século XX. Outes era un dos concellos de Galicia, o concello de Galicia que máis carpinterías de Ribeira tiña. Dende Porto do Son convidan a percorrer o Museo Marea. Facendo un recorrido xa polas dúas plantas que temos, vai a coñecer o que é como naceu Porto do Son. Non naceu pois das fábricas de Salazón. Aí a forma de conservar pois o peixe que traían os nosos mariñeiros a Porto. En Lousame poderemos visitar a estrela do patrimonio industrial da zona, as minas de San Fins. Temos un museo mineiro que todavía temos que seguir implementando, completando con novos elementos nos que estamos xa a traballar que demanda a Cámara Mineira e que ninguén pode vir a Ría de Muros, Noia sin achegarse a visitar a mina de San Fins e aproveitar e facer unha ruta de sendeirismo, ir andando hasta ali. En definitiva, a Ría da Estrela ofrece ao visitante todo un tesouro herdado do pasado. E Portos de Galicia tamén pasou por Fitur para dar a coñecer a ampla oferta náutica de Galicia. O que pretende o OTE autonómico é diversificar a actividade na procura de novos públicos que busquen experiencias tan únicas como diferentes. Portos de Galicia presumen Fitur do potencial náutico da nosa comunidade. As instalacións náuticas galegas ofrecen ao visitante un senfín de opcións, adaptándose ás necesidades máis específicas. A isto hai que engadir o enclave privilexiado da nosa terra. Hai un valor fundamental de Galicia
que é a súa posición geoestratégica no contexto das navegacións desde o norte de Europa, desde o Atlántico Norte cara ao sur e tamén cara ao Mediterráneo. Somos, digamos, un punto de paso obrigado. E xa que temos esa sorte que nos deu a natureza, que nos deu a propia conformación do planeta, xa que temos esa sorte, temos unhas magníficas instalacións. Instalacións que van dende os portos nos fondos de ría, xeitados pros invernos ata os servizos no litoral, pensados para a primavera e o verán. Unha infraestructura en definitiva de primeiro nivel que capta a atención do visitante internacional. Están reputadísimas por navegantes franceses, británicos, irlandeses, alemáns, do resto de países nórdicos e en definitiva tamén temos unhas instalacións que permiten a práctica de deportes náuticos, o desenvolvemento de competicións diversas, desde as regatas de clásicos hasta regatas xa de outro carácter máis competitivo. A estrategia de portos pasa tamén pola diversificación das propostas pensadas pro turista. Sería difícil condensar en poucas palabras todas as posibilidades que ofrece a náutica. Nos últimos anos se botou a andar esa iniciativa que impulsa o turismo de Galicia, que se chaman os minicruceiros costeiros, que é unha proposta magnífica para percorrer as rías galegas. Proba dese potencial náutico da nosa terra as próximas competicións que se van disputar en augas de Sanxenxo. Ademais da Copa de España dos vindeiros 3 anos, no 2020 vaise celebrar o Campeonato de Europa e no 2021 o do mundo. Bueno, o presidente da Xunta foi encargado de poñer o broche de ouro ao paso de Galicia por esta 39ª edición de Fitur. Alberto Núñez Feijóo aproveitou para poñer en valor tanto a nosa cultura como o noso patrimonio. Dixo que tanto o Camiño de Santiago como o Xacobeo 2021 son a mostra da potencialidade turística da nosa comunidade. Galicia preséntase, di Alberto Núñez Feijóo, como un destino único, pero o presidente da Xunta, a presencia de Galicia en Fitur é fundamental dada a repercusión internacional do evento. A clausura do stand galego estivo protagonizada polo Xacobeo 2021, que para Feijóo é unha oportunidade histórica para reconverter a peregrinaxe a Santiago nunha fonte de riqueza cultural e tamén de dinamización socioeconómica. Este año 21 será el gran Xacobeo de la historia de todos los años santos de Galicia. Por eso, con la antelación de vida, estamos preparándolo con mimo, mes a mes, semestre a semestre. Y por eso les puedo asegurar que no solamente les invitamos a disfrutar el mejor año santo de nuestra historia, sino que les invitamos a disfrutar la mejor Galicia de nuestra historia. Como les digo, a pesar de que faltan aproximadamente 2 años para que la Catedral de Santiago abra la Puerta Santa. Ademais, segundo apuntou o presidente, a nosa comunidade conseguiu consolidar as cifras turísticas mellorando a rendibilidade e estadía media dos viaxeiros. Para a Xunta, isto demostra que se están a facer as cousas ben en materia turística nunha terra, engadiu Feijóo, de xente acolledora e que sabe de importancia social e económica do sector. Feijóo rematou a súa visita á edición deste ano de Fitur cun paseo polos diferentes expositores que recollen a oferta turística galega.